estamos con Mercedes Peón, unha das grandes da música galega. Supoño que estarás un pouco farta xa da etiqueta. Non, porque non o considero así. Eu son unha compositora de aquí de Galicia, toda contenta. E o que sí que xa levo anos, eso sí, pero eso non é algo que teña eu encarnado, entendes? Entón, non hai problema. Falando de fai anos, ti fai xa uns anos fixeche unha recollida de música tradicional galega. Sí, 20 anos. Por iso que xa chove. Agora mesmo segue habendo xente que o intenta facer, pero crees que igual xa comenzamos con esta recollida un pouco tarde, non? Que hai xeracións que igual xa non están ou... Que igual xa se quedaron cousas atrás sin recoller ou... Claro que, a ver, actualmente o que importa realmente a vivencia, porque a cadea de transmisión está rota, obviamente, non se fixo, non sei, un momento, simplemente, a ver, é que eu teño unha conferencia de hora e media falando disto, e en tan pouco tempo, pero sí, a cadea de transmisión rachou, hai un mundo e un non mundo, podemos falar do non mundo das aldeas, no? Que é o noso, eu xa son unha mutante, no? Entón, iso está pasando en todos os lugares do noso globo terráqueo. Entón, a Galicia, que está nunha Europa, onde o capital é o fundamental, pois termou moito, sin ningún tipo de intención, simplemente porque non estaba comunicada, pero os aparatos de verificación non teñen a luz, nin van a verificar que iso ten valor, porque non ten capital. Entón, bueno, isto sería algo para falar longo e tendido. Dende logo, a xente que lle recollía eu, naquel tempo, ainda que eran mulleres maravillosas, e homes, pero sobre todo mulleres, que era o que máis estaban a recoller. No, e bailadoras, e da igual, eso era así, non? A cuestión é que claro, que esa moita xente pois xa afinou, obviamente, non? E a cadea de transmisión non seguiu porque a aldea non se sigue ese ciclo do ano, nin esa mesma vivencia, non? Nin a música forma parte, todos e todas, formar parte desa creatividade e desa cultura. Entón agora isto xa é complexo. Xa bo é que hai a xente, non, que intente deixar constancia de algo. Sí, claro, eu estou neste caso máis triste porque non se queda terá a vivencia, porque agora os desexos están mediados polo exterior. Se dites unha creación colectiva que ademais hai centos ou miles de anos que se fixo aquí e chegou ao século XXI, é que perfecta, estáste perdendo algo, un encarnamento, estáste perdendo algo que é unha mágoa, pero bueno, sí, claro que se recolla e que queden as cousas en un museo, pois bueno, vale, pero non é o mesmo, non? Non é o mesmo para nada, non? E xa centrándonos máis na túa música, os discos que levas quitado, sempre escolles nomes onomatopeicos. A que se debe esta escolla de título? Bueno, unha pregunta moi interesante. Primeiro, son moi intuitiva. Despois, intuitiva de algo que me chama a atención. Logo, son moi poliédricos tamén. Hai unha... O Isué tiña moito que ver como esa... Isto que é, non? O sea, isto que non vexo ningún, en ningures, Isué, non? Isué, que non é o hexemónico, digamos, galego, que sería o Isué, non? O Isué, e logo crear esa estética ca palabra, xuntalas e facer eso, Isué, non? A Jru, pois, bueno, iría así un a un, non? Ata este que editarei en marzo, probablemente, que se chama Deixas, e tamén ten, digamos, unha historia detrás deste nome, pero deixámolo para marzo, non? Porque senón... E non vas presentar en ningún concerto xa algo do nome, para ir abrindo boca, ou...? Pois, fixeno en cines, fixeno agora en Budapest, tamén. En cines en Budapest, sí, aí en eses dous lugares estrenei algún temiña. Sí, e a banda tamén. A banda con Mónica de Nute e Ana García, que vai ser... Bueno, está sendo xa unha experiencia maravillosa nos ensaios e como están evolucionando os temas xa, non? O sea, cando este a banda, cando fagamos as presentacións na Galiza, eu creo que xa vai a estar
Bueno, de feito que eu admiro-as profundamente e son dúas tremendas músicas moi potentes, non? E o que acontece no escenario tamén, bueno, está mal que o diga eu, pero se movense unhas enerxías bestiais. Entón, bueno. Porque ti que prefires igual, facer un espectáculo como de hoxe, non? Ti con levando todo ou pois colaboracións como vai ser este caso de banda? A banda non é unha non son colaboracións, é a creación dunha banda. Entón estamos ensaiando para iso. Entón aí hai unhas busco, bueno, a ver, claro, a compositora son eu e estou agradecidísima que coloquen esa emoción, esa enerxía na miña música, pero busco sinerxias realmente. En este caso, digamos que o gordo da cuestión son as miñas composicións, pero ábrense espazos maravillosos onde Mónica ou Ana, pois Mónica é unha, bueno, unha persoa con uns proxectos moi potentes propios, e Ana está mergullada no folclore, claro. Solo música, non? Sí, claro. Entón, ábrense uns lugares e, sobre todo, de comunicación entre as tres, non? Non teño unha preferencia sobre dunha cousa, como me pasa como cos títulos. Son bastante poliédrica tamén. Xa, bueno, tamén hai momentos, non? Momentos tamén da de un donde xa apetece sí, máis estar con xente, sempre xa porta cousas de fora. Certamente, sí. E xa para rematar, non sei se coñecías este festival ou non. Bueno, si tiña escoitado del. Que opinión che merece? Bueno, amigo, que nunca estiven, O sea, quero dicir que a primeira vez que veño, pero bueno, o que teño visto na web e isto que está desinsinando, me parece maravilloso, claro, porque é un punto de vista feminista que non quere, bueno, que non quere máis que o tanto como, ¿no? Como ter unha visión periférica, iso, claro. Hoxendía. Esperamos verte en máis festivais, que somos moi festivaleiros, pero casi non así nos... Non me prodigo moito en festivais, pero cando saque disco, pues, probablemente sí. Estou por fora sempre. É que estuve en Budapest a semana pasada, non? Estiven en Budapest, en Augsburgo, estiven en Sines, e para o mes que ven marcho para Nova York, tamén unha sala ali. Que tal é tocar por Europa adiante? Claro, a ver, vamos decir, A mí encantame tocar por aí porque toco moi cedo. A xente normalmente os festivais, a ver, no Woodstock si é certo que toquei as 3 da madrugada. Que é un festival tamén multitudinario, había 1,5 millóns de persoas, que eso é de tolos total, pero bueno, en Budapest toquei as 9. Si, sí, comentan antes e acaban. No, as 8:30, as 8:30, que ver, era un teatro, un aforo de 700 persoas ou así. En Sines, que xa vería como pues, un aforo era dentro do castelo, pues, que pode haber 5.000 persoas, toquei, aí toquei as 9. Claro, son moito máis cedo, non? Sí, no, de logo, que somos de nocturnos. Despois hai outra cuestión, que non é tanto pola miña idade, non? Porque vamos, eu teño folgos de abondo, pero a cuestión está que non veñen as familias, entón, e os cativos, as cativas, as familias, entón aí tamén é unha mágoa porque non poden ver. Bueno, pero claro, está Berta. Cambiando un pouco tamén os festivais, empezan a programar igual para o día unha cousa, para a noite outra, claro. Pero para darlle tamén cabida que a xente vaya cos seus fillos. No, e cos fillos e a parte discurso, que escoiten, que vexen discursos distintos, as cativas e os cativos, Pois xa non te vamos molestar máis. Placer. Un placer que nos atenderas. Eso, a ver se te vemos máis a miúdo. Perfecto.